Lle deixo xa a palabra, Paz Lugo, e logo, por último, Marisol. As persoas con TEA sufren, por exemplo, o 50% acoso escolar, que existe unha alta taxa de fracaso e abandono escolar, que o 50% das persoas con TEA necesita apoios ás 24 horas do día. Os pertencentes á Rede Museística Provincial para dos dereitos do colectivo en todo tamén delas en España, conformando un colectivo que non garante de maneira efectiva a súa inclusión social e, por tanto, na carencia de medidas de apoio adecuadas. Esta proposta pode xogar un papel importante no apoio ao intercambio de boas prácticas, propondo iniciativas da Unión Europea que favorezan a inclusión social, a promoción do diagnóstico de temas importantes para a comunidade de autismo, cos organizacións de autismo